Vaya xa. Aí vai, irmán do Melena. Estou nervioso xa. Que queres agora? Que che xereu? Mañá na Praia do Freixo. Pero pode ir coller aí e depois imos a outro sitio. Bueno, tiñas cojonando por detrás antes. Como? Antes tiñas cojonando por detrás. Nada, joder, vais a ver os outros estaban aí no coche, estaban fumando porros e agora estánse escojonando de risa. Joder, pero ahora xa non, agora marchei onde eles. Sabe? Bueno, non sei que estaban rindo, pero non era por isto, Che veis, xereu, van mañá, pero vou ir, pero podemos ir a outro sitio, a San Lourenço, como che dixo o outro día. Que hai San Lourenço? Pasa pronto. Nada, joder, é un sitio íntimo, non? Non sei. Vale, pero podemos ir ou non? E coño? Sí, Sí. pero botamos ali un polvo, non? Sí. Que é un sitio romántico San Lourenço. É un sitio romántico, podemos ali é unha iglesia, non sabes? E poñémonos ali, eu tiña as chaves, bueno, tiña as chaves, non? Se forzar a porta, ímos adentro, non che dá morbillo. Non. Bueno, pois, en fora, no coche xa. Que prefieres, no meu ou no do meu pai? Non sei. O do meu pai é un monovolumen, podemos abatir todo, poñemos ali unhas mantas, e bueno, como chapachocha toda. Que bravo era, tío. Vale, para que le vez gustouche ou non? O que? Aquela vez que fomos ali, non sabes? A primeira ou a segunda? As dúas. As dúas. Alá. Sí. Anda. Pero chupasme non. Ya ves. E podeme correr na tua boca, como aquela vez, non? Non sei. Por qué? Me lo pensaré. Vai, non pensará, depois diz que sí, va. Xame si, sabes que che gusta, non? A mí gusta non moito. Pero ti non sabes o que me gusta. Justa, que aquela vez trajastes todo. Eu non vou. Era por fora non botastes, Que bárbaro. Vai, non, pero aquela vez gustou, che boteiche todo o veneno ali. Non, Como? Porque se non manchabas mo coche, non sabes? Bueno, que vamos para mañá en LOL, non? Sí, home. E botamos ali un polviño, unha chupadiña. Mañá chamoche. Traerás tanga, non? Que queres que leve lo? Unha minifalda sin nada por debaixo, a mí gustaría, me fai mi ilusión, a mí ilusión erótica. Bueno, pois espera. No. Mañá vai chover. Como? Mañá vai chover. Vai chover aquí. Nada, fai frío, tío. É que, para que está aquí a estufa miña? O coche ten calefacción, home. Sí. Aló. No. Pero con a condición, se te pode botar a corrida, non. Bueno. A ver, home, que é a miña ilusión, coño. Como aquela vez botei, che. Bueno, pois te chegou. Bueno, pero outra vez, non. E compro-te unha caixa de bombón. E comemos os dous. Bueno. Aló. No. Eu comí ese tío. Eu ti tamén che comía a paxariña toda, Ese un día vas comigo ao piso. Como? Un día vas comigo ao piso. Ao piso. A mí, ya que día que íbamos ao piso non fomos. Mañá ímos ao piso. Mañá non. Por qué? Que non teñas chavos que van comigo, están na casa. Bueno, cando queiras imos, Un sábado. Sábado? Que sábado, hoxe? Un sábado. Bueno. Aquel día non quixestes ti. Que non, pois marcho. Bueno, mañá se te chamaré. Bueno. Pero se seguimos ao piso que a condición de deixarme correr en tua boca, Pero mañá non imos ao piso, Bueno, pero cando vayamos. Sí, hombre. Vale, ala, corazón, chao. Veña, chao.